Vou vos presentar ao meu curmán que veu da Argentina. Hola. ¿Qué tomate? Tomate. Sí, vos que tomate. Tomate. No, ¿qué tomé yo? Saúde. Yo. Saúde. Yo no, vos que tomate. Con mate. Vos tomate mate. No, non somos de mate, somos de letras. Aquí dice tomaches. O tomate é unha planta da familia das solanáceas originaria de América e é coñecida en todo o mundo polo seu froito comestible. Qué re buena. Vos sos licenciada, ¿no? ¡Qué tomate! Se unha cousa é importante, esa cousa é o tomate. Se o enches de ovo e bonito, estará moito máis rico. Se o usas nos canelos, saberán moito mellor. Se unha cousa é importante, esa cousa é o tomate. É redondo